Que tal? Benvidos ao Santiago Futsal. Agárdalle o domingo un deses compromisos que ninguén se quere perder. A convocatoria non se saberá ata mañá, pero hoxe en rolda de prensa Santi Valladares xa nos dixo que o seu equipo está con moita ilusión e que viaxa a Barcelona, ao Palau, moi preparado. Moito que gañar e pouco que perder. Con este lema saltará o Santiago Futsal o domingo á pista do Palau para enfrontarse a un Barcelona que nin sequera precisou renovarse para esta temporada. Seguen sendo os mesmos e seguen sendo os mellores. Santi Valladares dá permiso para soltarse e desfrutar. Es un partido muy complicado. Nosotros tenemos que ir allí, ya te digo, independientemente de quién juegue, con un pouco como que hicimos aquí el año pasado en el partido de casa, sin ningún tipo de cortapisas. Tenemos que ir a disfrutar al máximo aquel partido y que cada uno juegue todo lo suelto que pueda, porque es complicado jugar suelto en el Palau, ¿no? Y colectivamente a nivel defensivo hacer lo que tenemos que hacer, pero después en ataque quiero mucha libertad, quiero darle mucha libertad al jugador. O equipo de Santi foi mellorando con cada partido e no último, na terceira xornada fronte ao Zaragoza, o seu xogo deixou máis satisfeito ao técnico. Iso si, nos adestramentos do Santiago Futsal nunca hai un pero. Contra Zaragoza, pues bueno, contra Zaragoza a nivel defensivo creo que estuvimos muy bien y después a nivel ofensivo, mientras no nos sacaron por todo que supimos atacar, yo creo que con mucha certeza toda esa defensa de Zaragoza, ¿no? En ese aspecto estábamos, sobre todo a nivel de partido, pero a nivel de entrenamientos el equipo está trabajando francamente bien. Entonces, muy contentos, ¿no? En ese aspecto estamos contentos, el equipo está mentalizado para ir a Barcelona a poner las cosas difíciles al Barça y porque no, pues intentar las sorpresas sabiendo contra quién vamos a jugar, lógicamente. Así, con moita moral, con moito traballo e moita ilusión afronta o Santiago Futsal a súa próxima parada o domingo na pista do Barcelona ás 7 da tarde. E tamén o domingo ten xornada SD Compostela na segunda B. O equipo de Freddy está moi reforzado mentalmente despois da ampla victoria conseguida fronte ao líder, o Zamora, a pasada fin de semana en San Lázaro. Agora toca visitar a Cultural Leonesa, un equipo que seguramente tamén estea moi motivado para este encontro. Y no podemos estar a expensas de lo que hagamos en casa. No podemos porque llevamos tres partidos en los que sí, no somos inferiores al rival, pero no damos ganado y con lo de casa no nos va a llegar, no nos va a llegar y ganando los 19 partidos de casa son 57 puntos, los 19 no los va a ganar nadie. Entonces, si queremos pues hacer puntos y hacer una temporada pues lo más digna posible, tenemos que ganar como visitante, tenemos que ser capaces de ganar dos partidos seguidos ya de una vez, porque en esta categoría, por lo que estamos viendo, es complicado y yo creo que eso tiene que ser una motivación importante. Que el rival va a estar en alerta porque sabe que delante pues va a tener un equipo que hasta el momento está haciendo bien las cosas y que le va a poner las cosas difíciles. Entonces también puede haber ese extra, ¿no?, de motivación, igual que lo podemos haber tenido nosotros esta última semana cuando con la vista del líder. Entonces tenemos que estar preparados para todo, para todo. Ahora mismo, pues bueno, la gente está hablando bien del Compostela y eso tenemos que convivir con ello. Te refuerza en todo lo que llevabas haciendo y por fin lo fuiste capaz de consolidar con un buen resultado. Entonces eso te refuerza, refuerza lo que estás haciendo, refuerza el trabajo que se está haciendo hasta este momento y eso da confianza, ¿eh? Y en el fútbol sabemos que la confianza es el pilar más importante, por encima del estado físico, técnico, táctico, la confianza es lo máximo. Cuando un futbolista cree en sí, cree en las posibilidades, cree en el equipo, va a correr todo y más, y va a demostrar todo y más, y va a hacer más cosas de las que se hace cuando no se está bien. Por hoxe rematamos cunha nova sección na que imos recordar momentos, detalles, títulos, xogadores que pasaron por Santiago. Imos comezar hoxe falando de Aicardo, xogador que estivo no Santiago Futsal e que o domingo no Palau Blaugrana vaise encontrar con moitas caras coñecidas, con moitos excompañeiros. Así que imos ver esa sección, imos ao noso arquivo. Jesús Nazaret Aicardo Collantes. Con este curioso nome chegaba ao antigo Lobelle alá pola temporada 2008-2009 un rapaz nacido en Cádiz, aínda que o club xa se fixara antes nel. Aicardo estivo cedido ata que por fin estivo listo para xogar na máxima categoría en Santiago. Aquí medrou un xogador que hoxe con 25 anos forma parte do plantel do Barcelona. Aicardo fíxose pronto co cariño da afección. Foi un dos destacados dun equipo que temporada tras temporada se ía colando entre os grandes. O agora azulgrana conseguiu a Supercopa de España no 2010, sendo distinguido como o mellor do partido. E correndo aínda pola pista do Multiusos de Sar recibía tamén a chamada da selección. Aicardo, sempre sorrindo e co seu acento simpático, é un deses xogadores que logrou destacar tanto como pra, dende aquí, seguir voando alto. Agora si rematamos ata aquí o programa de hoxe. Xa saben que o luns voltamos con máis deportes como sempre. Que desfruten da fin de semana. Graciñas por atendernos.